Pois moi boas tardes a todas e a todos. Neste verán que chega casi no outono, pero lembro-me sempre dos paisanos que na cuestión climática acaban acertando porque sempre esperan que ocurran as cousas tal como teñen que ocurrir, non por outra cousa. E que unha vez tamén durante un verán que non paraba de chover, un diles alá polos arnés díxome, pero mire unha cousa, é algo que che é moi certo, o calor nunca lle queda arriba, acaba por vir. Eu nesta charla teño o propósito de centrarme moi, moi en concreto na conxuntura actual, é dicir, estamos xa cunhas eleccións legislativas galegas que como eu prefiro chamalas, non? Convocadas xa. E estamos nun escenario no que o que fai irrupción como alternativa inesperada e incluso unha alternativa de coalición un tanto heterodoxa, visto polo pensamentos clásicos convencionais, tanto da esfera na que se move Esquerda Unida de Galiza, canto na que nos movemos nós, ou sobre todo na que se moveu históricamente o BNG, máis ben, pois resulta heterodoxa na medida en que efectivamente atravesamos recíprocamente, encontrámonos facendo pasos converxentes dende posicións diferentes a través dunha fronteira que acabamos de pasar, e que sempre constitúe unha transgresión para os benpensantes ou para o pensamento correcto, aínda que non sexa en este caso aplicable o pensamento correcto, o pensamento único hexemónico no sistema mundo actual, no período ultraliberal reaccionario de involución a nivel planetario que estamos a padecer os cidadanes do común dunha maneira cada vez máis feroz, non? Voume centrar, polo tanto, neso. Evidentemente, non podo dirixirme en portavoz da coalición, porque non o son. En realidade, esta coalición, os dous grupos máis nutridos, máis numerosos, se quere, maioritarios en ese sentido, non os únicos, pois somos a Nova e a Esquerda Unida de Galiza, ou viceversa, pero non quero esquecer que tamén hai colectivos que, facendo uso do convite de portas abertas de que nos teimamos dende xa, dende o mesmo 25 de xullo, Día da Patria Galega, cando enunciamos publicamente unha posible formación dunha gran frente ampla para darlle réplica que se merece ao reto dos o perverso comportamento dos que hoxe ocupan a Xunta de Galiza, que eu sempre teimo en chamar Brigada de Demolicións, Limpeza Étnica e Ecocidio, subversores absolutamente das institucións que ocupan, da finalidade para que naceron, despois de un combate secular de segmentos crecentemente numerosos e concienciados da cidadanía galega, bueno, pois hai algúns grupos que finalmente tamén se aderiron, como é o caso do movimento ecosocialista, os ecosocialistas, e tamén de ECUO, non? Pero quero decir que os dous grupos que protagonizamos como interlocución bilateral o proceso sempre complicado, pero que fomos capaces de ter a elasticidade recíprocamente suficiente para leválo a Porto Seguro e non defraudar a cidadanía na que estábamos a despertar moitas esperanzas e moita ilusión,
pois somos a Nova e a Esquerda Unida de Galiza e eu son o portavoz da Nova, pero o portavoz ou a portavoz coordinadora de Esquerda Unida de Galiza é Yolanda Díaz, polo tanto, eu non podo suplantar, non? O rol que lle corresponde a Yolanda. Eso significa que a miña visión como lógica é a visión dende a Nova, pero procurarei que ao centrarme no tema desta coalición, de como está diseñada, de cales son os seus objetivos primordiais, aquilo que deu lugar a establecermos os denominadores comuns para esa acción, esa unidade de acción electoral, pois procurarei evidentemente falar neses términos, pero sim, inevitablemente a miña perspectiva pois sea de portavoz de Anova, ainda que asumo, insisto, absolutamente todo aquilo que é a perspectiva de Esquerda Unida e da propia Yolanda Díaz personalmente, que encaixou recíprocamente coa nosa no deseño e na culminación deste acordo de coalición. A primeira diagnose que está no fundamento básico desta converxencia entre as nosas dúas forzas políticas e do acordo de coalición. A diagnose que compartimos é que o réxime político aínda vixente formalmente no Estado español está en plena descomposición. Trátase do réxime político da segunda restauración borbónica en século e pico. A primeira, recordades, que fora a raíz da gloriosa Revolución do 68 e da subseguinte Primeira República Española Federal, que durou menos dun ano. Primeira restauración borbónica, que acabou coa crise dese réxime por mor da ditadura de Primo de Rivera do ano 23 ou 28-29 e da posición da monarquía respecto a esa ditadura, que significou que a caída da ditadura e do logo daquel brevísimo mandato de Berenguer tal, pois nas municipais do 14 de abril do 31 nunhas eleccións municipais, o triunfo mayoritario, enormemente mayoritario, das candidaturas republicanas del lugar a que se abrise o período do proceso constituinte da Segunda República Española. E agora estamos na Segunda Restauración Borbónica, que se inicia coa Constitución do 78, pero que se xesta dende o ano 45, por non ir máis atrás. O espléndido libro que eu sempre recomendo a súa lectura a xente, sobre todo a xente de esquerda ou a xente simplemente demócrata, pero realmente demócrata, de Joan Garcés, que se chama Soberanos e Intervenidos, que fai unha historia moi ben feita da transición e da prestransición, con unha documentación en anexos en facsímil de documentos descalificados ou desclasificados, perdón, do Foreign Office, do Pentágono, do Departamento de Estado americano, etc. E documentos do ano 44, no que americanos, no que xa se está traballando para que ao remate da guerra, que xa estaba virtualmente perdida polos nazis, no canto de restaurarse a República, pois se xa reconvertido o réxime franquista nunha rexencia. E aí está prediseñada a famosa Lei de Sucesión de 1946, que declarou aquela cousa inefable, que nos estudiantes de Dereito dos anos 50 tiñamos que aprender ao pé da letra nas leis fundamentales, unha delas era a Lei do Referendo e a Lei de Sucesión, que era que España se constituye en reino, pero con un regente vitalicio, non? E iso desemboca na cociña de rancho de cuartel, porque se fose cociña francesa ou chinesa ou mexicana, pois sería moi agradable o padal, pero esa cociña de rancho de cuartel, que é o cociñar a transición por arriba, isto contra a vontade expresada por toda a cidadanía que se puxera en pé
cara a unha creba democrática co réxime, hoxe que acababa de sair a noticia do falecemento de Santiago Carrillo, pois me fixo rememorar aqueles anos e toda a frustración que padecimos, cando, pois, a socialdemocracia, especialmente cos cartos da SPD alemana, e fundamentalmente o sindicato do metal de Max Diamant, un nome que nunca esquezo, que era o que lle pasaba os cartos a Enrique Mújica, el tanque, coñecido como tal no argot da clandestinidade do PSOE, coa hospitalidade do Partido Socialista Francés na sede de París, ou do tempo de Mitterrand, e coa dirección da orquesta do Departamento de Estado americano e a Casa Blanca, pois se cociñou o gran fraude político que foi para os cidadáns esa transición no canto da crea democrática. De aí o título de o libro de Gases de Soberanos e Intervenidos. Ele sostén a tesis de que na transición o povo español, a cidadanía española, a cidadanía dos povos do Estado, non foi soberana, non exerceu a súa soberanía e foi intervenida. E este réxime, que, por lo tanto, segundo a restauración borbónica, aplicando a lei de sucesión aínda en vida do general de Hoyos Moles, como lle chamaba eu, innombrable, pois foi, evidentemente, a morte de Franco, inmediatamente despois, primeiro foi príncipe de España e despois, pois, declarado rei polas cortes franquistas. Ainda que despois na Constitución acatase a Constitución, só faltaba que fixese como o seu cuñado grego e acabase como él. Este réxime está a podrecer, está en plena descomposición, e esa é unha diagnose que compartimos tanto Esquerda Unida, non só Esquerda Unida de Galiza, sino Esquerda Unida a nivel federal, por tanto no ámbito do Estado, como nós, a Nova. E eu mesmo levo dito públicamente nos últimos anos en numerosas ocasións. Por lo tanto, se está en proceso de descomposición o que está a acontecer agora, episodios como mesmo as noticias desta mañán, non? Desas detencións por posibles delitos de corrupción, de prevaricacións, de tráfico de influencias, etcétera, etcétera, pois son como os geysers ou como as fumaredas dun territorio volcánico que anuncia unha erupción, aínda que os grandes poderes mediáticos e os poderes das grandes centros de poder financiero mundial, especuladores e a troika famosa, etcétera, etcétera, pois intenten negarlo. Por lo tanto, ese é o escenario no que estamos e no que se deron estas eleccións galegas. Que pasa? Que entón, se eso combinamos co feito de que os 4 anos nos que leva ocupando a presidencia da disque Xunta de Galicia Alberto Núñez Feijóo, esta vez chamo polo seu nome en vez de chamolo Frijol, como me gusta, pois, porque claro, Feijóo en galego non existe, ou é Feixóo, ou é Frijol, que como se di en español. Pero bueno, digamos, Alberto Núñez Feijóo, pois levaron a nosa nación, o seu povo e a Galiza, a unha situación límite. Estamos ante unha situación de emerxencia, urxente, a dura adversidade urxente que eu teño invocado tantas veces dende o frontispicio do meu Atraso Económico de Galiza, que é un fragmento de un verso de Eduardo Pondal, non? A ruda adversidade urxente. Esa ruda adversidade urxente faise moito máis ruda, moito máis urxente, e estamos nunha situación de excepción. O proceso de demolición de todas as conquistas logradas pola cidadanía, por as clases sociales máis esmagadas, máis explotadas, as clases subalternas cada vez máis marxinadas, como as chamadas clases medias, o pequeno empresariado, incluso. E así, sucesivamente, o exterminio do campesiñado, o exterminio da Galiza Mariñeira, e a reconversión de cidadáns en súbditos,
É un proceso que se dá a nivel de Estado, especialmente durante o período do Aznarato, empregando a expresión certerísima, non? E absolutamente xeneal de José Luis Sampero, que dixo Aznar convertiu España en un Aznarato, como se fose un emirato deses tan democráticos que apoiados polas potencias norteamericanas no Oriente Medio, frente aos únicos estados que facían reformas progresistas, fose cal fose a forma do seu réxime político, e logo, pois, reanudada de unha maneira moito máis feroz polo PP de El Señor de los Hilillos, que non hai que esquecer a historia, hai que ter memoria, cando foi todo fiasco, o recital de incompetencia, de incapacidade de gobernar, de xestionar unha situación de catástrofe, como foi o Prestige, recordades que dixera que Prestige, que xa estaba fundido aí frente á costa galega, decía que xa foi o que había ali dentro, que había unhas filtracións pero pequeniñas, que eran como hilillos de plastilina. E o señor de los hilillos, o señor Mariano Rajoy, está levando á extinción o que quedaba en pé aínda do estado de medio estar, que como se chama no pensamento crítico, o estado de benestar en versión celtibérica destes últimos decenios, e naturalmente facendo cinzas a Constitución Española, que hoxe non está vixente. Non está vixente. Está liquidada por todas partes, polos mesmos, ademais, que hai anos, non tantos, recordades que estaban con aquel discurso de patriotismo constitucional, e que máis puñan como referencia a República Federal Alemana, non tiñan idea do que escribira ese respeto Habermas, por exemplo, tuve que decir, yo era no Parlamento e non daban crédito. Ainda estaba no Parlamento de Galiza. Bueno, polo tanto, esta situación é, en Galiza, pois este proceso de derrube, de subversión, de dar a volta polo forro aos propios contidos das institucións de autogoverno en forma limitada, autonómicas, de carta otorgada, pois, combinados co que pasa a nivel de Estado, estamos nunha situación límite. Esa situación límite era a nosa diagnose dentro do contexto dun proceso de descomposición. Que, ademais, no contexto europeo, pois estamos en algo semellante con respecto á Unión Europea. A Unión Europea, que nunca foi unha Unión Europea, dentro do Tratado de Maastricht foi outra cousa, pero non vou entrar niso, pois senón, evidentemente, ni media hora, ni tres horas me van chegar, e acabarei provocando, pois, a deserción paulatina de todas e todos vos, porque non hai que aguantar oveiras cando se ponga así de pesado, pois, isto, a Unión Europea está caput, e a Unión Monetaria absolutamente caput. Hoxe non existe Unión Monetaria, existe unha apariencia Unión Monetaria, aínda un artigo de un dos grandes especialistas, como por exemplo o grego Yanis Varoufakis, non? Asesor de Siriza, e de enorme prestixio, catedrático, universidade, demostraba que, por exemplo, pois os diferentes precios que se pon ao capital diñeiro nos mercados bancarios e financieros de cada espacio estatal, as diferencias tan enormes demostran que non hai un mercado único para o capital, porque senón teria o mesmo precio, verdad? É toda unha pura falacia, e a Unión Europea non ten posibilidade de sobrevivir se non se fan cambios rotundos. Entón estamos ante tres espacios, dende o noso punto de vista, onde a situación crítica, a situación de descomposición do réxime e dos proxectos institucionalizados dende finais dos 70 até agora, tanto en Europa como no Estado Español como na propia Galiza, os tres espacios, pois esa situación obriga a que a cidadanía recobre o protagonismo dun proceso de transición propio dun final de ciclo histórico no que estamos. E claro, se a cidadanía ten que retomar o protagonismo, ou seña, asumir ela o exercicio da soberanía popular, e non confinarse en confialo a representantes electos que sistemáticamente a defrauden, entón calquer remuda política, mesmo calquer
paso de modificación nas propias institucións ainda vixentes, de cambio de rumbo, e de reorientación do labor desas institucións para retroalimentar o movimento cívico e social rupturista cara unha creva democrática ordenada e que non sexa un caos, pois a obriga dunhas forzas políticas que sexan de esquerda, que sexan emancipadoras, que sexan nacionalistas emancipadoras, non chovinistas, pois sea de darlle mostras á cidadanía de que somos capaces de entendernos alén das fronteiras establecidas e moitas veces dos clichés ou do que é máis grave, dos tabús, como por exemplo o tabú de que unha forza nacionalista non pode chegar a acordos cunha forza, entre aspas, españolista, utilidade de tal. Cando o feito de que unha forza nacionalista sexa emancipadora e, polo tanto, o centro de gravedade claramente na esquerda, que pense a esquerda en términos dos intereses, dereitos e liberdades da maioría social e, polo tanto, da cidadanía do común, e da súa, desa mesma cidadanía en canto suxeto colectivo, insisto, e outra forza de esquerda, rupturista, non insensata, pero rupturista, que aposte por a transformación en profundidade da sociedade, que aposte por na política ir a transformar o existente no canto de xestionar o existente, e que ademais recoñeza o dereito á determinación dos povos e o aplique ao povo no cal está a traballar, como é o caso de Esquerra Unida de Galiza, pois esa fronteira é moito máis un artificio ou algo produto de falta de diálogo ou de comprensión recíproca. E se se establece xa como un dogma que non hai maneira de pasalo, entón é un tabú. E entón, pois, eu recomendaríalles que relesen os ensaios de Roland Barthes sobre as mitoloxías dos nosos días, e esa noción aplicada precisamente á esfera da realidade sociopolíticas. De acordo con eso, nos fixemos un pronunciamento, día 25 de xullo, que o fixen eu mesmo, o Día da Patria, en Mazarelos, plantexando que había a necesidade de dar unha réplica rotunda a esa situación e ao reto que nada máis naquel momento recordades que o presidente da Xunta andaba barallando tiña a intención de, en canto se reanudara o período de sesións o 1 de setembro no Parlamento, utilizando a maioría simple dun diputado que ademais non se corresponde coa maioría dos votos, verdad? Regla d'ont, para eso está, pois cambiar a lei electoral galega para reducir os escanos do Parlamento, non sei se 60-61, e que, polo tanto, pois, a regla de don, ainda favorecese máis, e poder apostar por manter a maioría en escanos, ainda que as porcentaxes de votos deles e da oposición, digamos, pois, a divergencia fose maior e poder manterse no poder, entón eso ainda era máis grave. Ao final o que pasou foi que non tivo tempo de levar ni siquiera por trámite de urxencia esa reforma ao Parlamento, porque tiña a necesidade estricta, perentoria, digamos, de adiantar xa a celebración das eleccións. Nese momento, nos o que produxíamos foi, ante esta situación, todo o que acabo de explicar e máis cousas que non vou dicir, pois o que é indispensable é, a ver se somos capaces, de que, por unha banda, todo o movimento cidadán organizado, conectado coas grupos políticos que estamos na mesma posición básica a respecto de esta acción, que compartemos a mesma diagnose, que nos poñamos de acordo para facer unha ampla frente electoral popular unitaria, que lle dea a volta polo forro ao funcionamento da regla d'on, en vez de a favor do PP, a favor desta gran frente. E dixemos explícitamente que eso, aparte de ir primordialmente dirixido como mensaxe á cidadanía activa, porque seguimos pensando que o factor primordial que ten que ser protagonista,
E no canto dirixirmonos nós como a nova recén nacida Asamblea Constituinte o propio 14 de xullo con un plantexamento moi novo, moi verdes, polo tanto, non no sentido dos verdes e menos dos alemáns actuais que están aconchavados co SPD e coa Merkel, a maioría deles, sino de leña verde, todo de fume, pois non erixirnos en protagonistas porque nos pensábamos que o noso proxecto que ten que continuar un proxecto fundamentalmente con un movemento engranando coa esa ciudadanía, canto máis contingentes mellor, e que a organización política se xa a ferramenta simplemente deso, non? E non se xa ningún partido guía, ningún partido que elabora, ningún directorio que elabora programas, alternativas, o que sexe, e logo pasa a consulta aos cidadáns a ver se si gusta ou non, sino que fose algo forxado en debaixo. Non podíamos ser protagonistas deso e fixemos un chamamento aos demais e dixemos explícitamente que isto abranguía as forzas de ámbito estatal que asumisen o dereito de autodeterminación. Non o dixen eu, que fun o que falou, non dixen o nome, pero era evidente que se refería a Esquerda Unida de Galicia. E iso foi o que finalmente, pois non vou cantar as peripecias porque as sabedes pola prensa, aínda que a veces incluso pois por algúns dos interlocutores moi deformadas, pero dá igual, pois chega ao que compromiso por Galiza, no espazo nacionalista, nos mesmos, por suposto, Esquerda Unida e o propio BNG. Aplicando algo moi asisado que Martiño Noriega, concretamente, con moita lucidez e con moita capacidade de expresión gráfica, dixo un día en internet, non? A respecto do BNA. O feito de non vivirmos na mesma casa non ten por que impedir camiñarmos xuntos en determinados tramos do combate frente a un inimigo principal absolutamente identificado e común a todos. Bueno, o caso é que finalmente a coalición só pudo prosperar entre Esquerda Unida e nós. Pero xa foi suficiente, penso, para que o impacto na ciudadanía fose moi importante e para que, polo tanto, pois as expectativas de reactivación de ciudadanía que, polo menos, electoralmente decía pasar, pois que se reincorpore. O objetivo, polo tanto, non é tanto arrepañarlle espacio electoral, non é ese objetivo, non imos cara eso, nin ao BNG, nin ao Compromiso por Galiza, non. É obvio que a nosa irrupción, os nosos plantexamentos, a relación de militancia ou de electorado que seguía practicando o voto do mal menor ou do voto útil, a ver se si resulta finalmente útil, ainda que logo se demostre que non o foi, ou dos que por lealdade a un proxecto máis que a organización que represente, como o caso do BNG, pois seguíamos aínda, eu mesmo votando o bloque, pero pois non só que esa cidadanía, por suposto, que pase a votar unha alternativa que lles merece en principio credibilidade, non? E poñela a prova de si na política institucional, se si accedemos a ela, cumprimos o que predicamos. Que estou seguro que sí, pero ela pode ter esas dúbidas. Pero sobre todo a cidadanía que está desencantada, defraudada, esmagada, maltratada, agredida, etcétera, etcétera, etcétera. Cidadanía que nas enquisas, incluso, eu que non creo moito nas enquisas, pero bueno, sí que me parece un dato que se sumamos os que teñen pensado absterse, os que teñen pensado non votar, tiñan, hai unhas semanas, os que tiñan pensado votar en blanco, os que tiñan pensado absterse, os que non sabían se abstenían ou non, ou en todo caso que non sabían a que partido votarían se votarían, naturalmente os que estaban no escenario institucional, é máis do 50%. En noso punto de vista, ese é o espacio primordial onde a nosa coalición pode romper completamente a dinámica e as previsións dos resultados das eleccións do 21 de outubro. Cal é o plantexamento entón desta coalición? Sabéndomos que somos forzas diferentes, que temos proxectos estratégicos distintos, que temos como visións distintas.
Aínda que fósemos capaces de poñer en común aquelo que no que coincidimos, a empezar por lo primero que se fixo nas conversas bilaterais, que foi haber borradores de programa ou de elementos de esquema, de vectores, de eixos programáticos básicos de un e de outro, superpoñelos, ver se había coincidencias, e comprobamos que había un ámbito de coincidencia enorme, non? A cuestión é moi clara. O que se plantexou foi unha unidade de acción. Actuar unidos. Falamos de unidade de acción, normalmente desferimos a cando son folgas, manifestacións, movilizacións cívicas, etc. De unidade de acción, que a xente que pensa de distinta maneira, pero para que lo está todo de acordo, que se a sanidade non se pode privatizar, non se pode mercantilizar, non se pode matar xente porque están matando xente, non? Cada vez que detraen fondos da sanidade pública, están violando o principio de universalidade e ademais están matando xente, están matando máis xente deles que os grupos terroristas todos que le van actuado en Europa nos últimos anos. É moi fácil fazer o cómputo, se non preguntamos aos médicos e aos ATS e aos celadoras, eu sábano moi ben, por exemplo, non? Bueno, pois para iso hai unidade de acción. A movilización sindicais chegase unha unidade de acción cando por fin se poñen de acordo os diversos sindicatos e deben pedir cada un por a nosa parte, vamos para unha unidade de acción. E por que non pode haber unha unidade de acción nunha batalla electoral cando o objetivo está tan claro? Agora ben, non se trata dunha unidade de acción para irmos xuntos nunha coalición ás eleccións a ver que resultados obtemos e o día seguinte, se obtemos representación no Parlamento, cada quen empezar a ir por o seu lado. Non, porque eso sería un fraude a cidadanía. Esa unidade de acción que está para esta alternativa electoral, con un programa, con uns objetivos primordiais determinados, se accedemos a esa institución, hai que mantela como unha piña durante todo o tempo que se esteña nesa institución. Eso significa algo moi importante, insisto, que estas eleccións galegas, como se les chama, como acabades de decir vos, ou estas eleccións legislativas ao Parlamento Autónomo de Galiza, non son as eleccións galegas normais. Non son as eleccións legislativas galegas nun período máis ou menos normal, como podía ser mediados dos 90 ou a primeira mitad dos 2000, etc. Incluso, ou por exemplo, cando foron as eleccións 2005 que deron lugar ao goberno bipartito na Xunta de Galiza, que polo tanto había relativa normalidade, había un proceso de deterioro do réxime político, pero non estaba ostensiblemente proceso de corrupción, non estaba sobre todo no contexto, que isto non dixen até agora, pero non porque sexa menos importante, no contexto dunha crise brutal, dunha crise sistémica, que unha crise económica, social, ideolóxica, cultural e política que convirte todo isto nunha situación absolutamente insostible, non? Nin eu teño claro en absoluto que a legislatura dure 4 anos, nin eu teño claro que o goberno de Estado dure máis dun ano, que non teñamos a un Monti na Moncloa o seu equivalente entre os meses, ou que non haxa un acordo de salvación nacional entre o PP de Rajoy e o PSOE de Rubalcaba, se comete o erro de entrar neso, pero non é descartable, ou incluso que haxa unha creva do réxime político, porque os procesos sociais, os procesos sociopolíticos, pódese ver as tendencias que teñen, pódese a veces medir os ritmos de velocidade e que aceleración que levan, pero non prever horizonte temporal de desenlace. Eso para empezar. En segundo lugar, estas eleccións son un episodio no proceso final de descomposición do réxime político da crise do Estado. Son un episodio, polo tanto, é un escenario estatal que é moi importante. A prova, unha das provas, porque se precipita por parte de Pachi López, Lendakari, non sei se aceptará esa denominación ou simplemente un presidente do goberno vasco, porque o de Lendakari non creo que agora teña moi asumido, isto decide adiantar as eleccións vascas dicindo, porque además agora logramos pacificar o país, manda truco, logrou non el, polo visto, bien,
Non o logrou a esquerda versal e con todos os sacrificios que os puxo, coa superación de tantos traumas, de tantos tabús, de tantas feridas, de tantas tragedias. Precisamente por 21 de outubro. Entón, atópase con que en Moncloa actual, os actuales inquilinos, din, machiño, que o 21 de outubro limos levar un varapao monumental en Euskadi, o PP. Seguramente tamén a outra cara da moeda, en versión light, digamos, ou en versión, bueno, inicialmente socialdemócrata, despois social-liberal, e o que queira, es que o PSOE. Pero un varapao monumental. Entón, si levamos un varapao monumental, eso para o PP a nivel de Estado, despois de Andalucía, de Asturias, do que está pasando por aí e tal, dos conselleiros ou conselleiras, por exemplo, do goberno andaluz, que plantan o ministro de Facenda, que dice, xa está ben, non somos monifates, etc., etc., quen é o guapo, porque neste caso sei que é masculino, o presidente da Xunta, que convoca unhas eleccións para o período entre o 21 de outubro e final de ano, despois deso. Sin que os cidadanos galegos, oh, por que non facemos como os vascos, xa está ben desta morralla toda aí arriba, vamos facer algo. Como somos moi miméticos, a veces moi colonizados, pero a veces a colonización nos leva a decir a imitar o bo en vez de imitar o malo. A ver si tal. Ou quen é o guapo que dice, non, non, o que pasa que entón nos aguantamos hasta final de legislatura e agardando que ese helicóptero no que está Rajoy, que non sabedes que se salvou daquel outro que empezou o seu, fixe un revirajancho, como decía unha paisana dali de Aguiar, da miña aldea, que decía, é pegou un revirajancho e non se esnafrou, manda truco, Dios, onde estaba. Bueno, pois isto, ese helicóptero está perdendo gas, non? E vais esnafrar. E esa é a razón pola que entonces dicen simultaneamente coas vascas. Porque así ainda temos a ocasión de poder decir o señor de aquí que Galicia vai ser a primeira que saia da crise, non me iso facer non sei que, e que o señor Rajoy diga, non imos acordar o do rescate hasta despois das galegas, que dicir os cidadanos, vos se de parvos votades a nos, e despois pasámonos a navalla polo pescozo unha vez que xa nos tiñades votado. Están facendo o mesmo, dicindo o mesmo que dixeron coas andaluces, non? Iso vale de moito, verdad? No caso das andaluzas, coa aprobación dos orzamentos pendientes por mor das eleccións de novembro e deso que chaman, como lle chaman? Recortes. Eu non sei por que se lle chaman recortes. Os paisanos na poda distinden entre poda e demouca. Podar é podar as ponlas pequenas, demoucar é cargarse as torais dar árbores, non? E deixalo unha especie de muñón. E o que están a facer estes, non? Bueno, pois por lo tanto, as eleccións galegas son un episodio nun proceso que está a nivel de Estado. Entón, ten enorme importancia ter en conta o escenario estatal. E ten enorme importancia que en Galiza o que se faga para estas eleccións, que para o máis que poden valer, si conseguimos irrumpir coa forza necesaria para cambiar cualitativamente a correlación de forza do Parlamento, para o máis que poden valer, para desaloxar de aí a eses canallas, a eses desalmados, e o digo así de, tranquilamente, e para isto, para levar ao Parlamento aquelo que os cidadãos necesitan, aínda que saibamos que imos tropezar con unha especie de muro das lamentacións que está a nivel do poder do Estado, a nivel das grandes finanzas europeas, da Troika e do que queirades, non? Remato porque non imos falar de política europea. Eu viña darvos unha idea do panorama tal como vemos e remato dicindo que entón para nós é moi importante ter en conta que se as eleccións galegas, sendo galegas, absolutamente, forman parte, constituen episodio nun proceso que está dando a nivel do Estado español, e ese proceso, dende noso punto de vista, só pode desembocar, ou só debe desembocar, e compre que desemboque, nun cambio de réxime, cando non de sistema, porque o sistema é outra cousa, non se pode cambiar o sistema ni coas eleccións galegas, ni coas eleccións españolas. Podes cambiar o réxime político, o réxime nacido da transición, bueno, pois entón, evidentemente, hai que practicar política exterior. Hai que establecer precisamente os silvans que permitan
aquelo que se lograra nos anos 70 ao tardo franquismo entre as forzas todas antifascistas de entón, hoxe as forzas antifascistas de agora, porque estamos ante unha metamorfose do fascismo, para podermos precisamente ilvanar unha estrategia rupturista a nivel de Estado. O vaciado de contido en potestades, poderes e competencias deseñadas e estatuídas no Estatuto de Galiza que se deu nos últimos tempos é tan grave que é queda poucos resortes de poder, ámbitos competenciais nos que se poda actuar, é dicir, nos que un goberno alternativo poda por tanto facer unha política completamente distinta utilizando esas competencias. Poño un exemplo. A única competencia atribuída ao Parlamento de Galiza para legislar e a Xunta para gobernar en materia de crédito, de política crediticia e monetaria, son as caixas de aforro. A lei aínda en vigor de caixas de aforro é a lei galega. É unha competencia exclusiva que non é verdad porque sempre está o marco estatal, etc. Pero non vou entrar neso. Como o marco estatal empeza a invadir o espacio competencial. Pero bueno, eso. A lei vixente é a resultante da reforma abordada por iniciativa do Goberno Fraga en 1995 e acabada de aprobar no 96. Que, por certo, nese debate nós, eu daquela portavoz do Grupo Parlamentario BNG, presentáramos unha emenda de totalidade con texto alternativo que nos foi rexeitada de plano, e o único que conseguimos meter na lei reformada foi unha disposición adicional, non transitoria, adicional, pola que se creaba na Consellería de Economía e Facenda un departamento exclusivamente dedicado a supervisar e controlar o cumprimento da legalidade e a supervisión das operacións das caixas. Está claro que este departamento non pasou de existir no papel. Porque se chega a existir e actuar como se explica que se chegase a situación a que se chegou a partir de 2007, 2008, sobre todo 2009, sin que a Xunta se enterase, parece ser, e os sucesivos gobernos, todos. Bueno, ese está aí. Bueno, pois chega un novo goberno e colle esa lei, etc., e entón, e os resortes que ten é poder reorientar a política respecto ás caixas de aforros. Pode incluso modificar a lei para facela máis eficaz. Claro, porque o problema é que hoxe as caixas de aforros non existen. Non existe o espacio obxecto desa competencia. Agora, pois o que existe é Nova Galiza Banco, Non existen as caixas de aforros. Entón, imaginemos a diferencia que entre simplemente hai 5 anos, o que podía ser un cambio de goberno, vamos a tal, bueno, pues as entidades da caixa de aforros, que eran entidades non capitalistas, non sociedades anónimas, non por accións, non reparten dividendos, os beneficios chamanse excedentes, e os excedentes, os beneficios, só poden dedicar a ampliación de capital ou obra social. Oxe, nada de eso. Acordo. A Fundación Caixa Galicia ten un edificio precioso aquí, pero non ten fondos para facer nada. O único que dá unha forma é esa. Bueno, é un exemplo, pero podo poñer moitos máis. Non vou a facelo, porque senón perdémonos neso. Esa primeira cuestión. Segundo lugar, ainda dentro das competencias que quedan, resulta que están sometidas a un corsé, a invasión de competencia total. O dictat de que fai o goberno central, o goberno do Estado, é brutal. Estamos ante os recortes do financiamento, ¿verdad? Bueno, e recortes do financiamento das comunidades autónomas. Veña, a meterle a gadaña. Entón, que é o que se pode facer coa realidade actual do que queda en vigor dos contidos competenciais de potestades do Estatuto de Galicia? Moi pouco. Por eso decía antes que o máis que se pode facer é votar a estes e utilizar para tal. Bueno, pero vou decir algo máis. Vou decir algo máis, porque senón parece, bueno, entón, que aquí ou a revolución, ou que? Non, vamos a ver.
Hai unha cousa que sí que se pode facer. Os orzamentos reducíronse. A capacidade de financiamento reduciuse, os ingresos, etc. Por riba meteron o do pacto fiscal, que logo, se queredes, noutro momento, pois falamos do pacto fiscal, pero bueno, vamos xa do pacto fiscal, con o pacto fiscal de Centelles, o pacto fiscal é a abolición da soberanía das cámaras representantes. Así de claro. Né? Porque naceron coas revolucións liberais para dúas cousas que os cidadáns fixesen a través da Cámara de Representantes. O sistema tributario, que todos os estamentos pagasen impostos, incluída a nobreza e o clero, no Estado español o clero sigue sin pagar, a Igrexa, vamos. É para facer os orzamentos, según decidise a ciudadanía. Bueno, non o poden facer, porque si non poden endebedarse, os ingresos son escasos, non poden endebedarse para seguir atendendo aquelas necesidades dos cidadáns. Bueno, pero si o que se pode facer é... Os ingresos son tales, a capacidade de endebedamento que nos limitan isto, o total de iso é tal cantidad. Prioridade absoluta. A sanidade pública, ao ensino público e gratuito, aos servicios sociais, a de renutrición do tecido cultural do país que o están destruindo totalmente. Dende o teatro, a música, etc, etc. Non só a cultura propia do país, senón a cultura, sin máis. Ao idioma, a situacións laborais, esas prioridades, e, bueno, hasta onde chegue, e que non hai para o resto, non hai para o resto, e acabouse. E dicir aos cidadáns, non hai para o resto, pero para que é lo que son as prioridades dos cidadáns. Por esos programas de alternativas, como o noso, o que se está elaborando xa máis en concreto agora, non é un programa recetario. Un pode recibir, pode empezar a recibir de tal grupo, de tal, de non sei que, a ver se nos metedes esta cosa, non se trata eso. Non un recetario dos médicos generalistas que teñen que ter unha receta para a tos, as anxinas, o dor da gorxa, o dor dun pé, un pouco de artritis, non sei que, non é eso. Ten que ser un programa que escuetamente diga cales son os problemas máis graves padecidos polos distintos segmentos da maioría social, moi ampla, que só deixa fora ao cumio da pirámide social e as oligarquías do poder e aos pseudópodos dos poderes de fora, verdad? Bueno, pois as prioridades os máis graves son isto que a xente necesita, verdad? E iso é o que hai que dar prioridade, verdad? O que significa darlle a volta absolutamente, ao revés, as prioridades que establece os gobernos actuais, tanto o goberno do Estado como o goberno desta autoanemia na que se convertiu a autonomía. Bueno, eso pode facer. E logo, o que xa dixen antes, non vou repetir, retroalimentar. Que os cidadáns vexan que aquilo que se leva, que se leva, e que sexan a Moncloa, ou que sexan as Cortes Españolas, ou que sexan Europa, etc., onde digan, non nos dá gana, ou eso non pode ser, ou non queremos darvos os cartos, porque entón eso, efectivamente, o que deixa patente é que os representantes electos por cidadáns non son os monifates, moneco do ventrículo, dos poderes que están fora, que non cumplen con os cidadáns, sino que o cumplen e son os outros os que teñen que dar a cara de que son realmente os que os esclavizan. De que o que realmente pasa? Pois o que pasa é que nas crisis económicas as distintas formas do capital e segmentos do capital mudan a relación de poderes e dependencias entre unhas e outras. A ver se me explico. O capital ten tres formas primordialmente. O capital productivo, que é o que se chama capital industrial. O capital é que están invertidos na economía real. Ben. Despois está o capital diñeiro, que é o capital bancario, o capital financiero, que se chama agora. Despois está o capital comercial, que opera fundamentalmente a esfera de circulación, no comercio internacional, no comercio... De acordo? Esas son as tres formas principales do capital. Ao longo da historia, a situación desa tríada, nese triángulo, o vértice superior, non sempre foi ocupado pola mesma forma. De acordo? Bueno, cando se produce a transición de finisecular coa crise de final de o declive ou crise de hexemonía de Gran Bretaña, na crise do 78 do 73 do século XIX hasta a guerra do 14,
Pois é cando Lenin proforma a noción, e Hobson, primeiro, de capital financiero, a simbiosis do capital industrial e do capital bancario. Oxe, chamase financiero só o que é bancario. Bueno, nesta crise, o que ocorre é que o capital, en forma de diñeiro, o capital bancario, financeiro chamado, o que colle o posto de manda. Eso dá lugar ao proceso de financiarización. De que o capital, entón, vai fuxindo da esfera da, da economía real, onde a marxe de beneficio, a marxe de plusvalía de beneficio, de rendimentos cada vez máis baixo, está en crise, e vai á esfera de circulación aos mercados financieros, mercados do dinheiro, mercados de valores, as bolsas de valores. De acordo? Eso que dá lugar á financiarización. Bueno, entón, a lógica de funcionamento do capital en forma de dinheiro non é a forma a lógica de funcionamento do capital industrial. Cando o capital Citroën invirte nunha fábrica, ten que formar unha cadea montaxe, colle dinheiro, pon en marcha un proceso de producción, contrata forza de traballo, hai un fondo de salarios, invirte en salarios, en maquinaria, en materias primas, pasa por un proceso productivo, desemboca nun produto que se vende e o valor que cobra, ademais, é o que traducido en diñeiro, precio de venta e o que costou comprar todo o outro, o que invertiu, é o beneficio. O capital diñeiro, simplemente, dende un despacho da City de Londres, a partir da, que por eso foi tan importante, da revolución cibernética, por tanto, da instantaneidade nas comunicacións, e da, isto, e da, da, do derrubamento das fronteiras políticas para a circulación dos capitales. Entón, a City de Londres te das unha operación incluso xogando co desfase horario entre a de Londres, a de Washington ou a de Nova York, Wall Street e a de Tokio, o que queiras, ti, en cuestión de minutos faz unhas marxes de beneficio que non se corresponde para nada, por exemplo, con accións de Citroën con valores determinados que se corresponde para nada co beneficio esperado ou posible ou realizable polo proceso de valorización do capital industrial. Dades vos de conta? Bueno, non podo facer un minicurso de economía política, pero creo que isto se entende moi ben. Bueno, esa, a lógica do capital en forma de dinheiro impónse sobre a lógica do capital. E na Unión Europea, o gran debate en Francia foi entre a patronal do capital industrial, os grandes empresarios industriais, e os centros financieros que eran fundamentalmente hexemonizados polos holandeses, polos alemáns, e non pola campa carretadesa. De acordo? Bueno, entón, isto é unha resposta a túa cuestión. Sí, si decimos o seguinte, non se trata de que nos queran empobrecer, e que esa lógica leva necesariamente a un empobrecemento brutal, pero non lles importa mentras funcione a maquinaria da retroalimentación das operacións especulativas. No momento en que xa non haxa de onde chuchar para facer eso, evidentemente eso se derrumba. E se producen situacións de caos. Mirad, e acabo. Un dos grandes debates montados pola esquerda propiamente dita alemana en Alemania nos últimos tempos, onde está, para empezar, con motivo precisamente do de Grecia e dos rescates de Grecia por Linke, eran preciosos porque a cousa a seguinte decían a dereita alemana e a socialdemocracia, bueno, a SPD, decíanlle, despois da guerra do 14-18, os aliados vencedores en Versalles impuxeron os Versalles, que foi as indemnizacións por guerra, non sei que tratar, a economía alemana, que conduciron a unha situación horrorosa económicamente, socialmente, que foron o gran alimentador da emerxencia do nazismo. Despois da guerra do 39-45, os aliados que aprenderan a lección, en vez de un Versalles, aplicaronos un plan Marshall. Nos estamos aplicando a Europa do Sur Versalles en lugar de aplicar Marshall. E iso é unha animalada, porque vai acabar coa propia Alemania. Pero que esa lógica é cega. É cega. É cega. O especulador non ten nada que ver con el capitán de industria. O empresario definido por Schumpeter, o empresario innovador, o empresario que asume de risco, o empresario que tal, aquelo, Giovanni Arrighi, pouco antes de morrer, nunha obra moi lúcida, que non vala, non me conto, isto mencionaba o de Schumpeter. Schumpeter decía que a lógica do capitalismo era a destrucción creativa, porque ele destruye o seu redor para construir o seu propio. E Arrighi decía, naturalmente, non lo decía, Schumpeter xa morrera, decía, hoxe, a lógica do capital financiero é a destrucción destructiva.
¿A dónde vais a conducir? ¿O qué pasó en Latinoamérica? Teotonio dos Santos, o gran economista brasileiro, nun congreso en Santiago Compostela hai 2 anos, no que eu participei, deilles unha lección a moitos que ali estaban. Un congreso, había xente progresista, pero había xente moi do establishment, eses economistas que Stiglitz, en un dos artigos do ano pasado, decía: son como zombies que non se resigna a admitir que están mortos. Bueno, pois eses economistas, que son un peligro público mundial, tamén había, en escala pequena, ali. E Teotonio dos Santos lles deu unha lección. É que acabo dicindo, para min, non entendo como os europeos están dispostos a acatar as consignas do Fondo Monetario Mundial, que arruinou toda Latinoamérica e houve que empezar outra vez arriba. Bueno, pois eso, pero era a lógica deso, porque eso no contexto da mundialización implica moitas máis cousas. Pero bueno, é como a imprudencia temeraria que están seguindo coa tensión en cuestión de posible guerra atómica co de Irán no Oriente Medio. Pero eso hai racionalidade absoluta, non? Aquilo están para castelar a vaca galega, ten o pesebre en Galicia e os tetos en Madrid, oxe, xa hai que cambiala, Ten o pesebre en Galiza e ten os tetos nos grupos financieros máis altos da Unión Europea. Nas finanzas europeas. Vamos a ver, rescate non hai centella de rescate. É rescate da banca española para pagar de a banca alemana e holandesa. Por tanto, rescate da banca alemana a través da banca española. E ruína da ciudadanía, da economía e das finanzas públicas españolas. Con Galicia, Cataluña, Euskadi, con etiologías distintas porque somos distintos, bueno. Os niveis de desenvolvemento, os niveis de potencia na base productiva da economía, etc., distintos, as clases sociales, a composición de clase non é a mesma, etc., os niveis de renda, esta é historia. Pero claro que todo, non hai rescate que valga, é mentira. Pero si non desaparecen as autonomías, non, xa desapareceron, xa están convertidos en diputacións supraprovinciales. As autonomías son políticas, especialmente as de que a Constitución denomina nacionales históricas, que teñen no título 8º da Constitución, no famoso título de organización territorial do Estado, teñen un tratamento legislativo constitucional distinto, incluso para o proceso de formación e constitución das autonomías. É distinto, porque son distintas. Muy ben. Son autonomías políticas. Si non, non teríamos... Un ayuntamiento tiene parlamento, una diputación tiene parlamento, tiene cámara de representantes. Os diputados provinciais son elixidos polos cidadãos, son elixidos polos concelleiros ou dos distintos concellos. Unha diputación pode legislar. Un concello pode legislar. Cando a mí me viñan coa autonomía municipal, igual que a autonomía... Centella, que son desanalfabetos. Unha cousa é autonomía política e outra cousa é autonomía administrativa. E están, todos os contidos de decisión política das autonomías están cercenados. O que pasa é que, por exemplo, no caso de Euskadi, hai alguno que non pode ceder, que teñen autonomía propia, é dicir, potestades de recadación dos impostos, logo e pagan o Estado que lhe corresponde. Non depende das finanzas do Estado. No caso de Cataluña, porque teñen un potencial de presión brutal. Oxe, máis están en Madrid, e non lle están dicindo eres como ETA. De acordo? As autonomías. A autonomía galega é unha deputación supraprovincial. Non fai máis que funcións fundamentalmente administrativas, sobre todo cando é non é máis que un chivo ou un emisario, perdón, do que se decide na Moncloa, do que se decide nas Cortes Españolas polo PP mayoritario, e nada máis. Cumple órdenes, e nada máis. Se usted chama a Feijó e lle plantea unha cuestión, dirá, yo cumplo órdenes. O le pongo con mi jefe, como fai agora Telefónica, o Movistar, ou así.